Nunha mañá de mercado, María saíu da súa casa, esqueceu o abrigo e mesmo a carteira. Ao chegar á praza, a súa amiga díxolle: «Aió, viñeches a fume de carozo!» Nunha partida de cartas, dous xogadores discutían sobre quen debía cortar e repartir. Outro xogador, para acabar coa discusión, dixo: «Veña, tanto ten Xan como Perillán». Unha rapaza estaba pasando un momento difícil. Perdera o traballo e sentíase desanimada. A súa avoa, con voz calma, díxolle: «Tranquila, nunca choveu que non escampara». Un día uns nenos querían cruzar o río saltando polas pedras. Uns ían caminando e outros saltando. Todos se mollaron e a avoa díxolles: «Se ides con sentidiño todo vai mellor». Nun mercado de ocasión, Luís quería mercar un coche usado por menos cartos do que costaba, aproveitando a amizade que tiña co dono. E este díxolle: «Amiguiño, sí, pero a vaquiña polo que vale». O sábado pasado, na casa de Lisa, estragouse o lavalouzas e non funcionaba a auga quente. Cando chegou o pai, díxolles que lle dera un golpe ao coche. Entón, a nai de Lisa botou as mans á cabeza e dixo: «Ala, outra vaca no millo». Nun taller, Pedro tentaba convencer o seu amigo de cambiar de idea sobre comprar unha leira. Falaba e falaba, e outro non cedía un chisco. Entón, un veciño que escoitaba díxolle: «Pedro, estás a mallar en ferro frío». Un grupo de alumnos discutía sobre presentar unha protesta ante a directora. Ninguén se atrevía e case todos dixeron: «Ui, eu non vou. Quen ten cu ten medo». Na casa da avoa Carmiña sempre había un tarro cheo de moedas que lle iban sobrando cando mercaba o pan. Un día que non puidera ir ao banco, foi ao tarro coller cartos para mercar un agasallo, porque «o que garda sempre ten», dixo sorrindo. Nunha reunión familiar, Rosa quería facer todo ao mesmo tempo. Organizar a festa, facer a comida, preparar a roupa. O seu home díxole: «Tranquila, muller, cada cousa ao seu tempo e os nabos no San Martiño». Nunha reunión de amigos, algúns protestaban porque os políticos prometían moito, pero logo non cumprían nada. Entón, Pepa, con sorriso irónico, dixo: «Mexan por nós, e mai que decir que chove moito». Eloi estaba na festa cos amigos, pero tiña que coller o último bus para voltar á súa casa. Os seus amigos insistían para que se quedase, pero el dixo: «Marcho que teño que marchar». O meu tío Manuel sempre esquece algo ao saír da casa. Un día de choiva saeu sen paraugas e volveu á casa a por el. A súa muller o estaba agardando co paraugas na man, e Manuel, ao entrar na casa, dixo: «O que non ten cabeza ten pés». A terra dá a quen a traballa. Nunha taberna, dous compañeros falan do abuso do seu xefe no traballo e de como un traballador logo de denuncialo conseguiu unha sentenza favorable. A todo porco lle chega o seu San Martiño. Na praza do Pobo, Antón estaba falando cun amigo mentres intentaba mandar unha mensaxe co móbil. Equivocábase coas palabras e non entendía nin unha cousa nin a outra. O amigo díxolle: «Antón, cantar e asubiar non pode ser». Nunha reunión de veciños, un deles quixo convencer aos demais de que estaba ao día co pago das cotas. Moitos veciños dubidaron se era verdade ou non, pero o veciño do primeiro B dixo: «Non as pagaches, a mí non me metes os dedos nos ollos».
Non dou feito. Quen sementa ventos recolle tempestades. Está feito un farrapo. Nunca choveu que non escampara. Chove a cachón. Chove sobre o mollado. Mellor só que mal acompañado. Non hai mal que cena nos dure. Mais vale maña ca forza. Non dou unha a dereitas. Ten un seño do ben. Te arma la uva. O que non chora non mama. Non estou para gaitas.